A moción aprobada en novembro de 2015 por unanimidade recolleu unha serie de acordos encamiñados a instar a Xunta a cumprir cos plans vixentes en materia do uso das TIC, así como a busca de acordos coas empresas para mellorar a cobertura de telefonía e de acceso a internet. Sen embargo, case 2 anos despois, o servizo segue a ser moi deficitario en algunhas zonas do municipio. 2 anos despois, este servicio segue sendo deficiente. Constantemente recibimos queixas dos veciños de numerosos puntos do noso concello, porque xa digo, non é nun sitio concreto, senón que é en moitas aldeas, en moitas parroquias do concello. Hai que lembrar que a día de hoxe, no mundo no que estamos, inmiscuído no mundo do desenvolvemento das novas tecnoloxías, isto é importante non só para comunicarnos, sino que tamén é o que facer diario de moitos traballadores de moitas empresas do noso concello. Precisamente porque o acceso a internet é un servizo case imprescindible para o traballo diario, os nacionalistas presentaron un escrito solicitando o cumprimento do acordo plenario, así como a realización dun estudo para detectar os núcleos de poboación que presentan máis deficiencias. Hoxe en día a internet non se concibe só como unha ferramenta de ocio e de comunicación, senón tamén que é imprescindible para o noso traballo diario e xa digo, para moitas empresas do noso concello. E por este motivo, vendo que hai esta deficiencia, polo que agora de novo o BNG volve a presentar outro escrito no que solicitamos pois que o Goberno se responsabilice de cumplir con este acordo adoptado xa no seu día, xa repito, no 2015, e ao mesmo tempo pois que se comprometa a facer un estudio dos puntos do noso concello onde este servicio de internet é máis deficiente para que se desarrollen os plans que se teñen que desarrollar e que se leven a cabo as medidas oportunas para que isto deixe de ser un problema.